A Xunta presentará antes do verán unha reforma da atención primaria para garantir a atención de calidade para pacientes e profesionais. Así anunciou esta mañá o conselleiro de Sanidade no Parlamento galego. O titular do Departamento de Sanidade, Antonio Gómez Caamaño, compartiu hoxe no Pleno do Parlamento galego novidades para o sistema sanitario. A Xunta presentará antes do verán unha reforma pensada para actualizar o modelo de atención primaria e adaptalo ás necesidades actuais da asistencia, na que se teñan en conta os pacientes e os profesionais. E que nos comprometemos cos sindicatos a presentar nun prazo de 6 meses. Niso estamos. Hoxe informaremos aos sindicatos da creación de 2 grupos de traballo para impulsar a reforma da atención primaria. Un grupo de traballo de recursos humanos centrado na ordenación do persoal e o seu réxime retributivo e, por outra banda, un grupo de traballo no ámbito asistencial, que traballará para adaptar os tempos e número de consultas dos médicos ás necesidades dunha asistencia máis humanizada e de calidade, que tamén abordará programas de prolongacións e intersustitucións e traballará na formación de creación de prazas de técnico de saúde e matronas. Tamén sinalou que o Servizo Galego de Saúde informou na Mesa Sectorial de Sanidade da progresiva reconversión das vacantes de categoría de facultativo especialista de atención primaria en prazas de medicina de familia. A data de 23 de outubro había 238 prazas desta categoría FEAP e a data de comenzos de febreiro xa logramos converter en médico de familia 74 desas prazas FEAP. O noso compromiso é que conforme queden vacantes ir reconverténdoas a categoría de médico de familia, que é a categoría que queremos fortalecer. Levamos tamén á mesa a proposta de voluntariedade para cubrir as gardas no puntos de atención continuada de forma incentivada. Reforzaremos tamén a atención primaria a través da enfermería especializada, cun concurso específico en enfermería familiar e comunitaria que deberá rematar este ano. Gómez Caamaño apuntou na súa intervención que a semana pasada asináronse os acordos de xestión do Servizo Galego de Saúde que recollen o reforzo da atención primaria. Tratamos de reforzar a continuidade asistencial a través dunha coordinación cada vez máis real e eficaz entre a atención primaria, a atención hospitalaria e a atención comunitaria, sempre pensando no beneficio do paciente. Tamén nos permitirán potenciar a labor investigadora no ámbito da atención comunitaria. En estes acordos de xestión fixamos tamén o objetivo de que, cando ao menos, o 90% das citas para consultas de medicina de familia, pediatría ou enfermería se atendan nun tempo inferior a 4 días. O conselleiro de Sanidade destacou a iniciativa pioneira da Xunta de ofertar prazas de medicina de difícil cobertura por concurso de méritos, sen exame. Grazas a esta fórmula, apuntou que Galicia xa ofertou 178 postos para médicos de familia e 60 para pediatras de primaria.